Calqueira pode ver que aí hai uns intereses políticos importantes que non corresponden coa defensa da maioría dos ribeirenses e o problema que teñen os ribeirenses é máis ben a unha acción de desgaste e a unha acción moi meditada de tapar realmente o que se está a facer e sobre todo o que foi o acordo plenario e o que fixo este alcalde. Sen querer entrar en guerras e disputas, o rexedor sinalou que dende hai moitos anos Ribeira ven demandando unha solución aos problemas de saída de tráfico da cidade e que foi a propia Xunta de Galicia a que iniciou os trámites para dar resposta a esta demanda. Cando se ataca ao alcalde ou cando se está atacando o que é a opinión do alcalde, se está equivocando evidentemente de diana. O alcalde vai a defender o interés mayoritario do pueblo. E o interés mayoritario do pueblo é que se nos solucione o problema que temos hoxe en día para salir de Ribeira. A maioría dos ribeirenses estén no norte, no centro ou no sur. E iso fixo a Xunta de Galicia a través de varios estudios no que se decideu por un, que ademais ese estudio vai prácticamente seguindo fielmente o que xa en este ayuntamiento é o seu máximo expoñente en urbanismo, que é o Plan Xeral, e coincide co Plan Xeral. O alcalde sinalou ademais que a empresa que realizou o estudo comparativo non comparou a estrada provincial entre Xarás e Frións, porque actualmente non sirve para dar resposta aos problemas do tráfico de Ribeira. É imposible comparar dous proxectos como fixemos con algo que está no mundo das ideas. E como está no mundo das ideas, é imposible saber canto costa. Claro, se non se fai nada, seguramente é máis barato, se non se fai nada, hai menos impacto de todo tipo, e se non se fai nada, ao final parece que é a mellor solución. E é onde está a trampa. É dicir, para os problemas de Ribeira hoxe en día é a solución que a xente de Carreira ou de Aguiño non pase por Ribeira, xa non pasa. O que teremos que facer os grupos é pedirlle á Diputación Provincial que arranxe mellore esa carretera. E eu estou de acordo.